Queremos estar sempre o carón dos nosos clientes. En Gas Natural Fenosa cremos que isto para ti é bla, bla, bla. Porque os clientes xa non queren palabras. Queren que alguén lles axude cando teñen un problema. Por iso chegamos en menos de 3 horas cando tes unha avaría. Gas Natural Fenosa. Feito e dito.